realizado por terceiro e cuarto curso. Aprendemos a comer cos alumnos de terceiro e de cuarto. Todos os días como moita froita para estar máis forte. Se de boa saúde queres gozar, moita froita has de tomar. Que gusta este melón? Xavi, non te comas todo o melón. Bos días, que tal? Moi ben, e ti? Que estás a almorzar? Leite e cereales. Queres un pouco? Sí, grazas. Se de enerxía queres gozar, un plátano tendrás que tomar. Comer lentellas non é cousa de vellas. Este alimento nos axuda a medrar e a reparar o noso corpo. Temos que tomar 3 ou 4 racións deste grupo a semana. Hai que tomar poucos doces. Pero en cena con tomate e pementas de padrón gústame mogollón. Hai que tomar 2 racións destes alimentos se queres que proporcionan enerxía como cereales. Se comes leituga non serve nunca. Un aplauso. Trate de coñecer os alimentos e saber como temos que consumir. Para iso, fixemos 5 grupos de 3 nenos e debatemos sobre o tema. A pregunta é: como comer ben? Apoiámonos na pirámide alimenticia. O grupo de abaixo son os alimentos que temos que comer diariamente, ata chegar aos alimentos de arriba que hai que tomarlos con máis moderación. Chegamos á conclusión: a dieta ten que ser equilibrada e suficiente. Entendendo por equilibrada comer de todo e por suficiente comer a cantidade necesaria.